Ola e benvidos a esta nova análise. A ver, algunha vez les pasou iso de desexar algo con todas as forzas e xusto cando o consiguen, puf, a maxia desaparece? Pois hoxe imos meterlle o dente a esa idea tan curiosa, porque o prazer moitas veces non é máis que antesala do sufrimento. Imos aló. E esta é a pregunta do millón. Non si, conseguiches o que tanto querías. E entón, por que esa felicidade dura un suspiro? Pensemos niso. Ese obxectivo que por fin alcanzamos, ese aparello electrónico que tanto aguardábamos. A alegría do momento é innegable, claro que sí, pero é que se vai nun sopro. E despois que? Por que esa satisfacción se esvaece tan rápido e nos deixa cunha sensación de baleiro? Ou, peor aínda, coa vista posta no seguinte desexo? Pois ben, para entender este rebumbio, o que temos que facer é darlle unha volta a un concepto que seguro que nos soa a todos. Imos ver de preto o ciclo no que, segundo a fonte que analizamos hoxe, estamos metidos de cheo cada día da nosa vida. E aquí ven o interesante, o cambio de perspectiva total. Cando pensamos en reencarnación ou Jung, o normal é pensar no ciclo da vida e da morte, pero a fonte que estamos a ver hoxe di non, a reencarnación de verdade a que vivimos a diario é outra cousa, é o ciclo constante entre o sufrimento que chaman go e o prazer, ou nak. É este o verdadeiro carrusel no que damos voltas, non unha vez na vida, sino a cada intre. Vale, pois imos por partes. Comecemos coa primeira metade deste ciclo, o sufrimento, o go, porque para entender como o bo se volve malo, primeiro hai que entender ben que é o malo. O curioso do go, do sufrimento, é que ten un superpoder, o de simplificar todo. É que, cando algo nos doe de verdade, física ou emocionalmente, todo o demais, puf, desaparece. A nosa mente pon un foco de luz xigante sobre ese problema e só ve unha cousa, a saída de emerxencia. O universo inteiro redúcese a iso, a resolver ese único problema. Os exemplos son clarísimos. Si estás enfermo, que queres? Saude. Si tes fame, que queres? Comida. Punto. É así de simple. Imaginemos unha dor de moas terrible. Da igual que teñas un ascenso no traballo ou unhas vacacións pagadas ao Caribe, o único que existe nese momento no mundo é a túa moa e o desexo de que deixe de doer. O sufrimento é así. Secuéstranos a atención por completo e reduce os nosos desexos ao máis mínimo. De feito, a fonte que analizamos pone un exemplo moi potente, o adestramento militar. Como funciona? Pois mírase de restringir as necesidades básicas, como a comida ou o sono. Isto induce un estado de sufrimento, sí, pero un que ten un obxectivo claro, valer a mente. E cando a mente está así, valera e vulnerable, é moito máis doado introducir novas ideas, novas ideoloxías, convértese nunha lousa en branco, por así decilo. Pero ollo, que aquí ven o xiro. O sufrimento non é solo algo malo do que fuxir, é a outra cara da moeda do prazer. De feito, canto máis fondo é o pozo do sufrimento, máis incrible é a sensación de prazer cando por fin saes del. A intensidade do alivio é que é directamente proporcional á intensidade da dor que tiñamos antes. E para que vexamos isto a nivel social, a fonte pon como exemplo un acontecemento político do pasado. Un proceso longo que para moita xente foi un período de tensión e de sufrimento colectivo. Cando por fin chegou a resolución, ese momento final foi unha explosión de alivio, casi de euforia para un sector da poboación. Un exemplo perfecto de como un go, un sufrimento grande e sostido, pode converterse de súbito nun nak, un prazer inmenso. Moi ben, xa entendemos o sufrimento. Ahora, imos ao outro lado, o prazer. E aquí é onde está o miolo de todo isto. Imos ver como o nax, o prazer, leva agochada unha trampa que nos manda de volta, directos ao punto de partida. E volvemos á pregunta clave, non? A ver, se o prazer é bo, se é o que buscamos, como demo pode ser a semente do noso seguinte sufrimento? Pois a resposta, ao parecer, está na propia natureza do prazer, e sobre todo no que facemos nós con el. E aquí está o kit da cuestión. O prazer dura o que dura un doce na porta dun colexio. Por definición, é fugaz. O intre exacto en que o conseguimos é, paradoxalmente, o intre en que comeza a esvadecerse, porque o que de verdade nos move é a busca, ese desexo, non tanto o feito de telo. E para isto, os exemplos que dá a fonte son demoledores. Imaginemos que o desexo de alguén é casar cunha persoa que considera espectacularmente fermosa. Vale, traballa niso, conségueo. O sufrimento por non tela rematou. Pero que pasa? Que o prazer de telo conseguido dura pouco. E de súpito o desexo cambia.
xa non é ter unha parella fermosa, sino unha parella aínda máis fermosa, ou unha nova. E co diñeiro é o mesmo conto pero multiplicado por 1000. O obxectivo parece ser gañar o suficiente para vivir ben. Pero unha vez que se chega a esa cifra, o prazer desaparece e a meta salta. Ahora é gañar máis, e logo moito máis, e así entramos nunha carreira de ratas da que é imposible sair. Entón, por que caemos nisto unha e outra vez? A fonte apunta a 3 causas fundamentais, 3 motores que temos dentro. Primeiro, a cobiza, ese querer sempre máis que parece non ter fin. Segundo, a ignorancia. Sinxelamente non nos decatamos de como funciona este ciclo e seguimos pensando que a próxima vez sí, o seguinte logro será o definitivo. E terceiro, a falta de autorreflexión, o non pararnos a pensar e a observar como funcionan os nosos propios desexos. Esta é unha diferencia crucial. Atención, o sufrimento concentra a nosa mente, enfócano nun único problema, pero o placer fai todo o contrario, expande a nosa mente de forma caótica, abre a veda a 1000 desexos novos. En canto resolvemos un problema e sentimos ese alivio, a mente non se queda quieta. Non, o que fai é poñerse a buscar o seguinte obxectivo, e o seguinte, e o seguinte. Isto pódese ver moi claro. Poñemos por caso que o noso gran sufrimento era a falta de cartos. Vale, por fin conseguimos estabilidade económica. Chega o prazer, o alivio, pero ese estado non é a meta final? É só un novo punto de partida. A mente, agora libre desa carga, comeza a xerar unha nova lista de necesidades. Moi ben, solucionado dos cartos, agora necesito unha boa parella, e despois casar, e ter fillos, e acadar o éxito social. É unha fervenza. Cada desexo que cumprimos non fai máis que abrir a comporta a 10 novos. E así, o que era prazer convértese nunha nova fonte de presión, nunha lista de tarefas interminable. Entón, que? Estamos condenados a dar voltas nesta nora para sempre? Pois parece que non ten por que ser así. A parte final desta reflexión ábrenos unha porta, unha forma distinta de ver as cousas, un camiño para non acabar afogando neste ciclo. O primeiro paso, e o máis importante, non é intentar eliminar o sufrimento por completo nin aferrarse ao prazer con uñas e dentes. Non, o primeiro paso é simplemente decatarse do xogo. Iso é highly tal. É a capacidade de decir: mira, agora estou sufrindo, estou en modo go, pero sei que isto pasará. Ou, vaya, que ben estou en modo nac, pero tamén sei que isto é temporal. Trátase de observar o que pasa, sen máis. Ese aetal é darse conta, o seguinte nivel é geolván. Isto xa é a práctica. É o exercicio consciente de non deixarse levar nin por un extremo nin polo outro. É buscar o equilibrio, ese camiño do medio. Manter a calma tanto cando estamos na crista da onda do prazer como cando caemos no val máis fondo do sufrimento. E aquí, para min, está a idea máis potente de toda esta análise. Resulta que a vida non é só unha liña que vai do sufrimento ao prazer e volta, non é algo bidimensional. Hai un terceiro estado na ecuación, un que casi sempre se nos esquece. A fonte chega a proponer unha especie de repartición porcentual da vida. E é sorprendente, a verdade. Segundo esta visión, o sufrimento podería ser como un 70%, o placer un 10% escaso, e o resto, ese 20% que queda, é a paz, un estado que non é nin a dor aguda do sufrimento nin a excitación do prazer, é outra cosa. Así que a conclusión é demoledora. Quizáis nos estamos equivocando de obxectivo. Quizáis o xogo da vida non vai de intentar eliminar o sufrimento ou de acumular momentos de prazer. Quizáis o obxectivo real, o importante, é facer medrar esa porción do pastel que chamamos paz. Traballar, día a día, para que eses momentos de calma, de serenidade, ocupen cada vez máis espazo. E rematamos con esa pregunta no aire para que cada quen reflexione. Onde imos poñer as nosas fixas? Seguiremos correndo na roda de hámster perseguindo praceres que se esvaecen en segundos ou quizás elixamos o outro camiño, o de cultivar pouco a pouco unha paz interior que sí poida durar, que sí poida acompañarnos nos bos e nos malos momentos. Aí queda iso. Moitas gracias por estar aí.